O teatro principal estaba ateigado de xente. O motivo non era para menos. A Asociación de Amigos do Camiño Portugués a Santiago celebrou na pasada noite as súas bodas de prata, un acto onde nesta ocasión foi o Concello que recibiu a insignia de ouro. Hoxe é para min un día grande, cheo de ledicia e de honra. Os amigos do Camiño homenaxeamos neste primeiro cuarto de século da nosa historia a nosa cidade. Esa cidade que queremos e que nos sentimos queridos. E facémole dándolle o noso maior galardón aos máximos representantes que ao longo destes 25 anos estiveron ao frente da mesma. Quero empezar dicindo que, como quedou demostrado nos medios visualizados, os amigos do Camiño non pasamos por aquí. Traballamos arreo nestes anos para conseguir que aquela aventura que comezou un 27 de febreiro de 1993 con un grupo de algo máis de 50 persoas e que chegamos a Santiago máis de 500, hoxe sexa o segundo camiño polo que xa pasaron ao longo destes 25 anos máis de 500. O alcalde dixo que dende o Concello continuarán loitando e traballando na seguridade do camiño o seu paso pola cidade. E logo despois facer un esforzo moito máis grande na posta en valor de todo o trazado do camiño pola cidade, non? Porque bastante temos feito, pero ademais coincide que este ano vamos a actuar tamén na zona do Gorgullón, Virxen do Camiño, tamén na Ponte do Burgo, e, polo tanto, vou a facer a penitencia por non facer todos os tramos do camiño que debería facer, pois facendo unha inversión maior no camiño. Un acto onde estiveron presentes numerosos persoeiros da vida política, cultural e social da cidade de Pontevedra. Unha cita que contou ademais cos 5 directivos da asociación que continúan en activo dende o ano 1993, que son o presidente Celestino Lores e os vicepresidentes Carlos Gil, Flora García, Félix Torres e María Jesús González.